tamén como director da Axencia de Turismo de Galicia por esa aposta continua. Eu estive hai menos dun mes tamén aquí, estivemos no Concello do Barco en Éntoma, presentando os produtos turísticos que se desenvolveron alrededor de un convenio que ten a Xunta de Galicia coa Diputación a través do INORDE, e a verdad que foi toda unha satisfacción ver como un día de semana, pois ali estaban 7 dos 9 alcaldes de Valdeorras e moita xente, empresarios, autónomos que apostan por o desenvolvemento turístico, por xenerar produtos turísticos que a vos seguro van a facer desta comarca, pois, e xa están facendo un dos destinos de interior de Galicia máis interesantes. Hai que seguir tendo continuidade. Tivemos, pois, hai pouco as xornadas nas covas de Seadur, en Arouco. Por certo, que quisiera felicitar a alcaldesa por esa declaración de guí que acabo de recibir. Pois as covas é unha aposta moi interesante por este produto. Tivemos tamén, pois, festas gastronómicas como a Festa da Letela, a Festa do Cordeiro. Vimos desde principios de ano, pois, apostando por festas tradicionais como é o Entroido, e tamén teño que decir que para nós é unha satisfacción, e xunto cos concellos e ca propia Diputación de Ourense, colaborar en acontecementos como a próxima Feira do Viño de Valdeorras. A Axencia de Turismo de Galicia vai colaborar con esa novidade que é o concurso de albóndigas, cos premios, vai colaborar con Show Cookings e tamén cos premios e coa posta en valor da feira a través da súa pregoeira. Ademais, bueno,